As instalacións de prefabricados Dena en Meaño foron este venres o escenario dun concurso ben particular, o Campeonato Nacional de Colocación de Cerámicas, unha iniciativa que chega á súa segunda edición, impulsada pola revista Tu Reforma, que busca reivindicar a importancia dos materiais de calidade e dos profesionais que constrúen fogar. Para promover el uso de la cerámica y el buen uso, decidimos promover este certamen a la vez que realizar una revista para el instalador. Todo salió de la mano, salió la revista al mercado y también salió con la revista el propio campeonato. Foron nove os aspirantes que durante prácticamente toda a mañá tentaron demostrar as súas habilidades á hora de instalar cerámica. La verdad es que tenemos gente de Lugo, tenemos gente de Orense, tenemos gente de aquí de la provincia de Pontevedra, de Vigo e incluso un competidor que viene desde Portugal. Y bueno, la verdad es que encantados, el recibimiento ha sido espectacular. Un concurso que chegou ao Salnés grazas a Prefabricados Dena. Na empresa consideran o evento un éxito. De aquí sairá o concursante que nos vai representar na gran final, poñendo a comarca e a Galicia no mapa dos grandes profesionais do sector. Aquí saldrá dos nove candidatos, saldrá o candidato que ten que pelear no título nacional con todos, e eso nos pon, o sea, simplemente por estar celebrando isto, como son as redes sociales, como tal, nos vai a poñer no mapa que é a zona do Salnés, o que é en concreto, que o que Meaño, pois vai a ser un elemento máis de poñernos no mercado, de poñernos na situación e darnos un poquiño, pois, de caché que realmente o merecemos, porque realmente estamos facendo ben as cousas aquí. Esa gran final vai ter lugar a comezos de 2027. Para chegar a ela, os aspirantes dos nove concursos que se están a celebrar por todo o territorio español deben ter en conta non só o talento á hora de colocar as pezas. De alguna manera, la agilidad que tenga cada uno y como no, la profesionalidad a la hora del corte, la perfección, la calidad del terminado y, sobre todo, pues la limpieza. Vamos a estar valorando diferentes pruebas. Se valora el compañerismo también, es una cosa importante. Vexo xente xoven que está querendo mellorar no que é o produto neste colocación, que é moi importante, e eso requiere, pois, un doble formato. Aprender os novos grandes formatos, aprender a colocalos, oye, pois que lle perda medo, pois, o resto porque se apuntaron, imagínate, 40 para poder elegir nove participantes. Eso demanda que a xente quera aprender a formarse nos novos produtos. Unha das principais dificultades da proba está, pois, nestes grandes formatos de cerámica, unha novidade que ofrece grandes resultados, pero que require de grandes destrezas á hora de instalar. Un xurado profesional encargouse de ter o ollo posto en riba de todos os aspirantes durante toda a xornada. Un dos membros é un instagramer especializado no sector. Yo, como en mis redes lo que hago es enseñar sobre construcción, todo tipo, desde una obra de cero hasta que entregas la llave, todos los pasos intento hacerlo y en modo tips o en modo tutorial hago un poquito de todo. Y aquí vengo eso, viendo de jurado a ver si se desenvuelven bien, si hacen un detalle bien hecho y tal. Coméntanos que a xornada arrancou con moitos nervios entre os concursantes. Explícanos que a clave é o resultado final, pero tamén a curiosidade á hora de traballar. Para mí me influye mucho la limpieza, que uno cuando trabaje tan de cero, porque tú vas a una obra, sobre todo imagínate que le haces una reforma a alguien en un cuarto de baño en su casa y no quiere que toda la casa se la llenes de polvo y eso. Entonces aquí se representa eso, porque les damos un cuadrado en el que dentro tiene que estar limpio. O campeonato deste venres foi o colofón a unhas xornadas que xa arrancaban este xoves cunha parte teórica. Todo o día de ayer foi dedicado á formación de tipo de materiales novos, sobre todo produtos de gran formato que requieren unha colocación distinta, requieren unha colocación cun tipo de accesorio distinto, no que hai que formarse. A verdad que tuvemos unha afluencia de profesionales que dedicaron o día de ayer enteiro a formarse moi importante. Logo dunha longa deliberación por parte do xurado, o premio quedou no Salnés. Alberto Paz, veciño de San Martiño de Meis, alzouse coa victoria. Desexámoslle moita sorte na gran final.